Cada ano en Galicia xeramos ao redor dun millón de toneladas de lixo. O 80% dese lixo, correspondente a 295 concellos de Galicia, é dicir, a máis de 2.200.000 persoas, trátase en Sogama, a Sociedade Galega de Medio Ambiente. Ali, o lixo é... Perdoa, pero teño que interromper. Que? É que estás a repetir todo o tempo lixo, lixo, pero son residuos, non lixo. Vaya, lixo, residuos, hecho o mesmo. Parece o mesmo, pero co lixo non se pode facer nada. Co residuos, unha vez tratados, pódese facer unha morea de cousas, como xoguetes, roupa, envases... Diso viña a falar eu. En Sogama o lixo... Vaya, os residuos sepáranse, e a parte reciclable envíase a industrias que o transforman en novas materias primas, e a parte non reciclable convértese en enerxía eléctrica. Sí, vaya, enerxía, mais... A que non sabes explicarme? A ver se pensas que é a única que ten estudos aquí. Atención, todo este proceso comeza nos nosos fogares. En canto deixamos as nosas bolsas nos contedores, comeza a viaxe. Un camión encárgase de recoller os residuos do contedor amarelo, a chamada bolsa amarela. Bolsa amarela? Iso estás a inventalo, verdade? Non, a bolsa amarela é na que tiramos os envases lixeiros, é dicir, envases de plástico, bricks, latas... Pero ten que ser amarela? Non, non ten que ser amarela. Chamámola así porque é a bolsa que botamos no contedor amarelo, con bricks, latas de refresco e de conservas, botellas de plástico, plástico film... Pero non ten que ser amarela. Non, non ten que ser amarela. Seguimos. Outro camión diferente é o encargado de recoller a fracción resto, é dicir, a bolsa negra. E non, non ten que ser negra. Pero ti acabas de dicir que... É a bolsa na que se deposita todo o que non se pode reciclar ou que non conta cun contedor específico de recollida selectiva. Pero... Fai favor, continúa. Os camións de recollida municipal levan os residuos a algunha das 37 plantas de transferencia situadas estratégicamente por toda Galicia. O obxectivo destas plantas é facer máis eficiente o transporte dos residuos, por tren ou pola estrada, ao complexo medioambiental de Sogama, en Cerceda. Nelas, os camións municipais que recollen, por un lado, a bolsa negra e, polo outro lado, a bolsa amarela, baleiran o seu contido para encher contedores diferenciados de grande capacidade, cos que se pode transportar unha maior cantidade de residuos nunha soa viaxe. A meirande parte destes contedores son trasladados en tren, reducindo a pegada medioambiental do transporte. Unha vez que chegan os residuos a Sogama... Ai, agarda, xa que es tan listiña, que é exactamente Sogama? Sogama é unha empresa pública dependente da Xunta de Galicia, que se encarga de xestionar a meirande parte dos residuos urbanos producidos en Galicia. Para conseguilo, conta cun complexo medioambiental situado en Cerceda, na provincia da Coruña, onde se clasifican por tipoloxías e reciben tratamento. O complexo medioambiental de Sogama está formado por diferentes plantas, cada unha cun cometido específico. A bolsa amarela pasa pola planta de clasificación de envases lixeiros, na que se separan os diferentes tipos de materiais para enviar despois aos centros recicladores. A bolsa negra vai á planta de clasificación de materiais e á planta de reciclaxe e elaboración de combustible. Os elementos reciclables sepáranse coma na bolsa amarela, e os non reciclables son secados ca enerxía procedente da planta de coxeneración. Con eles elabórase o combustible para unha planta termoeléctrica. Explícocho agora. Como che dicía, unha vez que chegan os residuos da bolsa amarela a Sogama, deposítanse nunha cinta transportadora que os leva cara a un tromel. Agarda, un que? Un tromel. É un cilindro mecánico que se usa para cribar materiais. Os de Sogama contan con coitelas que van rompendo as bolsas para baleirar o seu contido. E aquí comeza o proceso de clasificación, completamente automatizado. Primeiro, un aspirador recolle os plásticos ultralixeiros, como as bolsas do lixo ou embalaxes plásticas. Despois, un imán recolle e separa os elementos férricos, como as latas de conserva. Mediante correntes de Foucault, sepáranse o resto de metais non férricos, como as latas de refresco. A ver, non inventes. Correntes de Foucault, metais non férricos. Que paciencia, a ver, é moi sinxelo. A corrente de Foucault é un fenómeno eléctrico que xera campos magnéticos. Neste caso, eses campos magnéticos empréganse para repeler os metais non férricos, é dicir, todos aqueles metais como o aluminio, o cobre ou o estaño que se empregan en latas ou envoltorios de alimentos. Enténdelo agora.
Mediante lectores ópticos identifícanse o resto dos envases plásticos que se depositan en diferentes tintas. ¿Lectores ópticos? ¿En serio? Vasme estar interrumpendo todo o tempo. Os lectores ópticos identifican o tipo de elemento e cunha corrente de aire colócanlo no seu lugar correspondente. Os diferentes envases xa clasificados e prensados son transportados ata os correspondentes centros de reciclaxe para fabricar novos produtos e reincorporalos ao circuito comercial cunha nova vida. Esta seina eu. A fracción resto, o que ti chamas bolsa negra, ten un tratamento diferente en Sogama. Que non o digo eu, que se chama así. Vale, vale. Primeiro, cando a bolsa cae a cinta, retíranse os elementos voluminosos. Despois, o resto da bolsa pasa a un trómel. Ai, que agora vas de listo. Nel, a fracción pequena filtrase e a fracción grande vaise rompendo. Os distintos tipos de envases plásticos, bricks e latas sepáranse e recupéranse do mesmo xeito que no proceso da bolsa amarela. Tamén se separan e recuperan o vidro, así como o papel e o cartón. En total, da bolsa negra, Sogama separa e recupera ata 11 tipos diferentes de materiais. A fracción resto, xa desfeita, continúa pola cinta. En Sogama existe unha planta de coxeneración alimentada por gas natural que produce electricidade e calor. Agarda, agarda, pra que vale esta planta de coxeneración? Vasme estar interrompendo todo o tempo. Ademais de xerar enerxía, a principal función da planta de coxeneración que está alimentada por gas natural é producir calor para quitar a humidade dos residuos, é dicir, secar a fracción húmida da parte non reciclable. Estes residuos, xa secos, consideranse CDR, combustible derivado de residuos, que se almacena nunha planta específica. Este CDR é o combustible a partir do que se xera enerxía na planta termoeléctrica. E deste xeito, os residuos que desbotamos nos nosos fogares e que non se poden reciclar, volven transformados en electricidade grazas ao compromiso co control ambiental de Sogama, que permite compatibilizar a actividade industrial coa protección do medio ambiente, pechando así o círculo da sostibilidade. Crese agora o que che dicía ao principio. En Sogama, a parte non reciclable do lixo, convertese en enerxía. E dalle, que son residuos, non lixo, e que temos que volver comezar. Preciso que me contes outra vez por que cando dis que unha bolsa é amarela, en realidade non é amarela. É increíble. Que non, que era broma, quedoume claro. Como importante que é que separemos os residuos nos nosos fogares para que este proceso sexa así de eficiente. Dixeches residuos. Creo que vou chorar da emoción.